Se quere levántase máis a pedra, ou baixase para moer, podese moer máis gordo, máis fino. Cando se moeu para o ganado, sale por este lado. Cerras aquelo, ya se peñe e sale todo por aí. E cando se moe para facer a fariña, esta tapa que fai peixes daquele lado, e por aquí cai a través dun tobogán que hai aquí, dentro da peneira, que ten tres cribas diferentes, e onde sale a primeira, a segunda e a terceira de eso. E pola parte de atrás, un caixón grande que hai aí, levántate dese caixón que hai que non é para sentarse. Ese é o ferrado do farelo. Digamos que a casca do farelo, o que chamamos a pan integral, antes comían un integral os porcos, e nos comíamos a fariña, só o que o peor. Bueno, e parecíamos que era máis fino. Para apañar a fariña, levantas a tapa e da baixo. Ferrado este. Pero aquele chamamos o ferrado do farelo, porque en realidade era máis grande, para que coubera toda a casca do número de ferrados que botamos aquí na moxera. Bueno, sí. non hai moito máis, o funcionamento é así. Bueno, aquí entonces, este é a moxega que ten aquí, non o vedes desde aquí, pero vou enseñar desde aquí. Vos vedes estes clavos que hai aquí? Este é o número de ferrados que caían na follega, hasta aí chegaba o grau, dependendo de que grau fora, porque non eran todos os graus iguales, pero sobre todo centeo trigo, chegaban máis ou menos esas marcas, vale? Que era unha medida destas, que canto era? 12 kilos, non? 11 ou 12 kilos. 11 ou 12 kilos. E isto... Todos os sitios non son todos os sitios iguales. Parece que son 11 kilos al medio. Vale. E isto é a 12ª parte dun ferrado, que era o que cobraba o muñeiro por cada ferrado que muñía. Sí, eso... Vale. Nosotros chamamos un cuartillo. Bueno, un cuartillo, pero que eso é cando a medida é máis pequena que o ferrado. Vale. Un ferrado, un cuartillo, é o que sacaban os muñeiros, de maquilla. Sí, pero sin embargo hai que o ser... Ferrado, quero dicir. En algún sitio chamanlle maquila, pero bueno, eso, maquila, pouco eso. Isto, como se chama aquí, vertedeira, non? Eso aquí chamámoslle aquella. Aquella, bueno. Aquella en outro sitio chamanlle a canle que trae algo ao muiño, por aí por riba. Aquí sí chamase isto, chamase en varios sitios de Galicia. Isto tamén se chama o petapou. Porque, se vai moi deprisa, se o peta moi deprisa, e como o muiño está indo a moita velocidade, e moi moito pero grau, se vai a moita velocidade, consume máis auga, pero moi peor. Por outro lado, se é para fariña peneirada moito peor. O sea, ten que ter un tempero. Un muñeiro, simplemente, con o ruido de sentía do muiño, sabía se estaba moendo ben ou mal. Moía un pouco máis deprisa, generalmente, non todos os muñeiros son iguales, porque cada muiño é unha peza única. Vale, hai que ter en contexto. Entón, naquela, non todos os muiños moían ao mesmo tempero, porque venía da cantidad de agua que tuveran no tanque ou como se chama, o exibe, da cantidad de agua que lle entrara, de como foran as rodas, de como tuveran desgastado, do número de cazoletas que ten un rodicio aí embaixo, do largo que fora o eixe, nunha serie de cousas. Entón, isto chamábase peta pouco, popularmente se chama peta pouco, porque se petaba pouco iba... E tú sabes o chiste, Lorenzo, do muñeiro do cantinero, que foron pro inferno. Vale. E dicían, o muñeiro, porque cobraba moita maquilla, ter demasiado grande a maquilla, e o cantinero por ter demasiado pequena a medida. Antes o viño un bocoi, tiñan un medio litro. O muñeiro, cando... Perdona, o muñeiro cando sacaba a maquilla, tiña que arraseala con isto. Sempre que os forrados foran arraseados. Porque se os forrados, cando se botaba no muiño, cando se botaban na tulla, na arca, no arcaz ou no estoxo, se metía así dentro. Cando se botaba, según como se botara, se quedaba acumulado, obviamente traía máis grau que todo eso, pero se ti o facías as rapas, pero se os ferrados eran as rapadas, que tiña que facer as rapadas. E ademais, xa había o número de, como cubría, aí nos clavos. Claro, que o dito, o muñeiro nunca tivera moi boa fama. Por iso de aí ese dito, e non é culpa Pepe del, porque eso utiliza a historia. Cambiarás de muñeiro, pero non cambiarás de ladrón. Isto é o vadillo. E esa, e de aí, eso é, bueno, non sei era unha peza. Eso é o separador da... o rodo de xuntar a fariña. Con isto era o que se botaba na... Eso, e dicíase o muñeiro a primeira, por exemplo, a primeira, a segunda e a mitad da terceira. E levantar a tapa da peneira. A tapa da peneira, a primeira, a segunda e a mitad da terceira. Iso quería dicir
de que según as cribas a primeira máis Primeira máis fina. máis fina, a segunda un pouco máis clara e a terceira moito máis clara, vale? A que máis fibra tiña para ter un bo pan, o que pasa que le daba peor era aquela lá, pero había que compensarlo con outro, entón metíase a primeira toda, a segunda toda e o mellor a mitad da terceira, e con isto era o que se recollía e se botaba no morral. O morral generalmente está feito dunha piel dunha ovella sacada inteira, miña máis ben un año, secada non sei de que maneira, porque os que non sei, de tal xeito que era repelente os roedores, e metíanse iso que era eso é o que se facía, porque os sacos de lenzo nequeles tempos andaban moi escasos, entón non se sabía, e o lenzo e a estopa utilizábase para fazer sábanas e chapas, vale? E durante moito tempo nestas zonas había sacas de correos desutilizadas que estaban clasificadas nas casas que tiñan eso, pero coño, que non lles pillaran, porque algunhas tiñan as marcas que a bandeira española que poñían correos, vale? Eso era un bolo. Tu cando tiña o moer, te dicía, contabas as palabras. Eso, isto é un bolo de pan. Un bolo de pan. Isto, máis ou menos, un bolo de pan que comía unha familia de 10 personas durante un día, e daquela comíase. máis pan houbera e máis touciño houbera. Bueno, creo que máis ou menos está explicado. Bueno, podíamos falar de como se pica a roda, un montón de cousas, pero eso non ven ao caso, porque ao fin e ao cabo eso non vamos a destapar. Ese torno, se levanta a roda, nos ganchos, para poder darlle a volta e picaba. E picar o pé e a cobredeira. A roda baixo sempre está fija, a que se quite a de arriba. Revolves, enganchas con esto, revolvías, envolvías con carey, picas por outro lado. E non queremos picar, cando pongo todos preparando os martelos, porque había que picarlo, pero un día por outro... Sí, claro, quedaron de poder lo puñar eso, pero non o deron feito, porque eles teñen o seu traballo, o sea, bastante nos están facendo como nos enseñan para que vexamos o que foi. Vale. Por outro lado, hai algunhas cousas que case todos os muiños teñen, este non sei se un do ten, me parece que ven aquí na porta, e van saindo para fora para que entón tú... Os mulleiros tiñan fama de ser moi conquistadores, e como non traballaban tanto como os povos da Carme, e eran un pouco artistas, tiñan zona de ser moi conquistadas as mulleres, e as mulleres gustaban de conquistar o muñeiro, e se algunhas rodas de muiño, algúns asientos, e algunhas buratos de muiños e algunhas pedras falaran, moitos contos nos podían contar. Algúns hasta ídolos deles agradables, outros oían tanto. É mellor que non falen. A cuestión é que todos os muiños, nos muiños nalgún tempo, entrábase a roubar o muñeiro, ainda que poda parecer mentira, e o que se roubaba era a gra, porque a gra era un alimento. Non era o máis frecuente, pero podía pasar, dado que estaba nun lugar el solo, tiña que mover día e noite, sobre todo no inverno, porque había moita xente nas casas, moitos animais, e cando se recolleitaba era no verán. Pero non obstante, se lle petaban a porta, por este burato, era por onde miraba para ver quen viña, non? Claro. Si vía que era xente con mala intención, nada. E se non, pois, abríalle. E algunhas mulleres, a noite, viñanlle a contar o conto ao muñeiro, ou o muñeiro a elas. E eso é o burato do contacontos. Vale? Ainda que é un burato vixía, é o burato do contacontos. E esa canción popular que dice unha noite no muiño, unha noite non é nada, unha semaniña inteira, se si que é muiñada, non fala de outra cousa máis que de cousas agradables, vale? Hombre. Esto es regular, marcando más pequeño. Hay varias medidas. Pero agora está fechado, non? Agora está aberto, teño vacío, porque non, agora non se moi nada, ni mollo para min de vez en cando quero cocer e facer unha empanada. Sí. Cerrado es. Este todo cerrado. Pues perdón, ¿este de canto era? Eso me parece que eran 700 gramos ou unha cosa. La 12ava parte... ¿Cómo se dice? A maquilla. La maquilla. Esta a do cerrado, ¿no? Sí. Eso es ferrado, sí. Eso es con lo que se quedó el molinero. La parte que quedó el cerrado molinero. depende de la zona. La harina que salía por aquí toda, No, por ahí sale lo más basto. cuando era para el ganado. Esto chaman o ferneiro. O ferneiro. Sí. É outra peneira, non? É outra peneira, sí. Pues eu me casi dormí, Alxibe.
do dinheiro que parece